Un 12 de xullo de 1917, o Teatro Rosalía de Castro da Coruña acollía a primeira actuación do coro Cántigas da Terra. 100 anos despois recolleron a medalla Castelao que recoñece a súa contribución á cultura galega. En todo este tempo, e pese ás dificultades, non houbo interrupción e pola agrupación pasaron centos e centos de persoas. Estas son as matarocas, veña pandeiro a rúa. Eu creo que Cántigas pasou diferentes etapas na historia e algunhas moi complicadas, claro, porque sobreviviu a todos os tipos de circunstancias políticas e sociais que se deron desde o ano 16. O que existiu un primeiro momento foi o coro coas voces e os músicos, os gaiteiros. En 5 anos ou así incorporáronse as mulleres e ao pouco tamén se incorporou o teatro. Foi efectivamente neste teatro Rosalía de Castro onde o 12 de xullo de 1917 pois estréase Cántigas da Terra que tivo tanto éxito que tivo que repetir a semana seguinte. O máis importante que ten Cántigas da Terra eu creo que é o arquivo musical, o sea, ese patrimonio inmaterial, non? Por exemplo, 2 zanfonas, unha de que pertenceu a Perfecto Feixó e outra o Crego Saturnino Cuíñas, unhas escenografías de Camilo Díaz Baliño. Eses cantos sentimentales que medran polo pé, bótanse no peito e saen fora ao cantar, non? E o canto de Rieiro de Moraña representa xustamente a eses traballos, a eses carrechadores, non? Transportadores de viño e de noticias, porque tamén transportaban novas. Unha estampa, unha representación desa Galicia mariñeira. Eu entrei no 48 con 16 anos. Pois é moi pouquiño tempo. Entrei en outubro de 2014. Estábamos vestidas de galeras para actuar ali no parque. E neste viñeron 2 estudantes, todos vestidos negro, cas súas capas as postas hacia o ombro, e sacaron as capas e nos puxeron aos pés. Empezaron a dicirnos moito engrasadas, e non sei que dirán estos. Que dirán estos moito engrasadas. Engrasadas quere dicir que estades moi bonitas. Ennoviamos as dúas. O cantar do arrieiro para min é preciosa. Para min unha que sempre me gustou, sempre que o imprei nas foliadas, e ademais que me presta moito cantar é o Maneo de Caión. Como portadores do legado de Cántigas da Terra, transmitimos a grande honra que nos supón recibir a medalla Castelao como recoñecemento a un século de traballo pola nosa música, a nosa cultura, o noso idioma, en nome dos máis de 1000 coristas que pasaron pola entidade. Camiña don Sancho, mañanciña fría, de terra de mouros, de librar cautivas. De terra de mouros, don Sancho volvía, as vendas de liño lavaba a mociña.